Ben, bon día bon a todas. No primeiro día do debate desde o Bloque Nacionalista Galego formulamos nesta Cámara o que entendemos é a chave para enfrontarmos desde Galiza o momento político actual e todos os escenarios que se poden abrir a partir de agora. Un debate necesario, trascendental para o futuro deste país, das galegas e dos galegos. Un debate adulto, maduro democrático, sen acusacións de golpismo, de insurrección, de balcanización, de supremacismo, de rebelión e toda unha ristra de termos que escoitamos de cote da presidencia da Xunta nos medios de comunicación, nas institucións do estado español, cun único obxectivo: construir unha realidade que atemorice. A idea que vertebra as propostas de resolución que presentamos desde o Bloque Nacionalista Galego emana dunha vontade política clara. Avanzar. Avanzar camiñando colectivamente sen deixar ninguén atrás. Avanzar en dereitos, en liberdades, en democracia, porque diante das incertezas nas que nos atopamos hoxe, o que máis medo nos dá ás persoas que facemos parte do BNG é que todo siga igual. Que despois, que despois dos golpes da crise económica e das políticas neoliberais, da perda de dereitos laborais, da destrución de tecido produtivo e postos de traballo, dos desafiuzamentos, os recortes, a perda de poboación continuada, do despoboamento rural e a emigración xuvenil, o medo que temos nós é que despois de todo iso gañen a resignación e o conformismo por iso propomos e defendemos no marco deste debate do estado da nación, deste debate de política xeral, avanzar, avanzar no desenvolvemento do país, nunha economía posta ao servizo das traballadoras e dos traballadores, avanzar nun cambio de modelo produtivo que sente as bases do desenvolvemento económico do país, mais que non perda de vista o aspecto ecolóxico e a necesaria resposta ao cambio climático, avanzar desde nós, orgullosas da nosa identidade, da nosa lingua e da nosa cultura, vendo nelas non só un símbolo ao que recorrer de maneira ritual, senón como elementos de creación e de produción que nos unen entre nós e sí, máis que tamén nos ligan con moitos países e pobos do mundo. Estamos a vivir un dos momentos máis convulsimos máis convulsos dos últimos 40 anos. Atreveríame a dicir que o que máis para moitas de nós, polo simple feito de termos nacido a finais da década dos 80, querer obviar ese contexto ou desligar o que está a acontecer no estado español do futuro máis inmediato da Galiza é sinxelamente un insulto á intelixencia colectiva, dentro e fóra desta cámara. E en momentos de incerteza, É preciso facer as preguntas acaídas para obter as respostas que necesitamos. É esta Galiza que nos debuxa no seu discurso diario Partido Popular a única verdadeira? É este marco saído do 78 e do 81 a única Galiza posible? É cuestionar o que nos veu dado sobre o que moitas de nós nin sequera puidemos decidir? Unha ameaza? Non. Aí fora hai moita xente moi cansa. Cansa de que coa excusa da crise económica poidan deixarte sen traballo só con declarar que a empresa prevé reducir beneficios. Cansa de que todo suba menos os salarios deste país, os segundos máis baixos de todo o Estado. Cansa de estudar unha carreira e un mestrado e inglés para non atopar traballo ou encadear contratos por horas, por días, eternamente en prácticas ou acabar na emigración. Cansa de ver nas noticias os inxentes beneficios dos mesmos bancos que hai uns anos eran rescatados con diñeiro público. Aí non votan vostedes a conta do diñeiro que nos deixan a deber as entidades financeiras a cada traballadora. Hai moita xente, moita xente moi cansa de ver unha muller asasinada, violada, discriminada polo simple feito de sermos mulleres, convertidas en titulares ou estatísticas, no mellor dos casos. Unha violencia machista que case non provoca reacción social ou política algunha, alén dun minuto de silencio, e iso se te matan. Violencia Violencia machista que apenas deixa un par de liñas na intervención do presidente na Xunta nun dos principais debates do ano, nin unha soa reflexión do que estamos a vivir, nin sequera unha cifra. Tres asasinatos no que vai de 2017, Ana, María José e Javier, un neno de 11 anos. Unha violencia que non convoca gabinetes de crise nin declaracións excepcionais da xefatura de estado, nin reunións governamentais de urxencia, nin despregamentos policiais de emerxencia. Non houbo maneira de que hoxe aceptasen compromisos orzamentarios concretos ou un porcento, ou 1%, basta xa de non se comprometer a nada. Hai moita xente cansa de ver que a democracia chega apenas a onde dá a maioría absoluta do goberno de turno. Unha suposta democracia que permite impor os intereses da oligarquía coa reforma do 135 da Constitución, coa reforma laboral ou coa sinatura dun tratado de libre comercio, mais non debater a transferencia da AP9 acordada unánimemente por esta Cámara. E saben por qué? Porque o Partido Popular, os seus... Non teñen os votos suficientes nas Cortes españolas para dicir que non, de maneira que directamente non se debate. Ese é o resultado da súa sumisión da súa pleitesía ao goberno central. Lévanos á irrelevancia política como país nun momento no que iso pode facernos retroceder a todos. Repito, é esta a única Galiza posible. Desde o Benega formulamos 40 propostas de resolución neste debate sobre o estado da nación para dar resposta aos problemas reais de milleiros de persoas neste país. Propostas insistimos para avanzar colectivamente sen deixar ninguén atrás, mais sobre todo para recuperar dereitos, dereitos laborais, dereitos sociais que perdimos ao longo dos últimos anos, especialmente durante os nove do seu governo deixen de esconderse detrás do goberno bipartito e asuman a súa propia herdanza. Aplausos Miren, levan vostedes máis anos no goberno outra vez do que eu dada de alta na seguridade social. Están diante das cifras da súa propia xestión política. Aplausos Neste senso, Un dos problemas que atinxe actualmente este país é a consolidación da precariedade, a consolidación da precariedade como modelo de traballo. Datos do Ministerio español de hai uns días, 774.500 contratos acumulados no noso país, dos que o 92% son temporais. Outro exemplo, dato tamén do Ministerio de Traballo, na Galiza medrou o paro no mes de setembro, perderonse máis de 6.000 cotizacións á Seguridade Social e aínda así Asináronse 649 contratos máis que no mes anterior. Urxe, e así o recollemos nas propostas de resolución, derrogar as reformas laborais e elaborar un plan de choque galego contra o desemprego e a precariedade, con medidas dirixidas aos grupos de atención prioritaria, a mocidade, as mulleres, as persoas desempregadas de longa duración e, por suposto, con accións específicas para as persoas autónomas, para as que reclamamos que se modifique a lexislación vixente co obxectivo de que coticen en función dos seus ingresos mellores condicións laborais e salariais para garantir non só un traballo digno para quen vive aquí, senón posibilitar o retorno daquelas persoas forzadas á emigración nos últimos anos, nomeadamente a mocidade fronte a esta realidade, desde o BNG continuamos a defender o plan retorna, non como un brinde ao sol, non como unha excusa para introducir unha crítica ao goberno de venezuela, senón como un compromiso real, como un conxunto de medidas transversais dirixidas ao acceso á vivenda, a programas de investigación, de desenvolvemento, de innovación ou á incorporación da mocidade aos sectores produtivos estratégicos do noso país. Dereitos son mellorar as condicións das persoas maiores. Desde a suba das pensións, e teñen en riba da mesa unha proposta concreta: aumenten o complemento autonómico das non contributivas. Mais tamén, mais tamén significa garantir servizos de atención próximos, públicos e de calidade, independentemente de se viven as persoas no centro dunha urbe ou na media e alta montaña, que si sí, tamén existe e aínda vive xente. Pregunta dicotómica a este respeito en formato referendo. Van reclamarlle o goberno do Estado español a débeda que ten pendente con galiza en materia de dependencia 150 millóns de euros. Volvemos porllo por enésima vez enriba da mesa. É fácil si sí ou non decidan. Recuperar os dereitos perdidos pasa por blindar servizos públicos como dereitos fundamentais que son con compromisos orzamentarios reais e non suprimindo áreas sanitarias comarcais, coa recuperación dos postos de traballo destruídos, revertendo os procesos de privatización e provocando e procurando unha xestión máis eficiente dos mesmos a través da superación do marco provincial cara a promoción de espazos de cooperación supramunicipal, non fusións de concellos. Comarcalicemos servizos, garantamos condicións de vida dignas fixando poboación nomeadamente nos espazos rurais. Avanzar sen deixar ninguén atrás é rematar con esta Galiza a dúas velocidades, que deixa a metade do país a marxe nomeadamente en Lugo e Ourense. Por iso defendemos un plan integral plurianual de desenvolvemento rural, un plan real e non as mesmas medidas que o plan de desenvolvemento europeo de 2015 vendidas agora cun lazo novo. Prezos dignos para o primeiro elo da cadea, o primeiro e non o último. Prezos dignos en orixe para garantir unha vida digna no sector primario. Terras agrarias á disposición de quen as precisa a través do Banco de Terras. Diversificación, reverter a intensificación das explotacións e con ela a dependencia dos insumos foráneos. Reducir custes de produción en definitiva. Aproveitamento multifuncional do monte silvopastoreo contra o lume, prevención e non só extinción, no marco dun rural vivo. Mais tamén infraestruturas, infraestruturas que conecten o interior do país entre si sí e co eixo Atlántico. Vertebración do territorio e un ferrocarril digno de levar tal nome. Volver Codoave a Lugo sinxelamente é un insulto á intelixencia. Volvemos por, riba da mesa, a creación dun ente ferroviario público e galego que xestione o tren de proximidade e tamén o antigo feve para atender as necesidades reais deste país e non compracer os intereses e bandullos alleos. Fronte ao curtopracismo da xunta, queremos introducir unha perspectiva a longo prazo En que país queremos vivir? Como imos enfrontar os grandes retos que ten Galiza por diante en materia de financiamento, de demografía, de, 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 de desenvolvemento económico, de equilibrio territorial? Neste senso propomos camiñar cara a un novo modelo productivo baseado no respeto ao medio e non na depredación do territorio. Retiren a lei de iniciativas empresariais. Un modelo baseado no aproveitamento das potencialidades propias que aposte na innovación e na creación de valor engadido, deixar de ser un mero fornecedor de materias primas para pechar ciclos produtivos aquí. Avanzar en dereitos e si, máis tamén en liberdades na superación deste posfranquismo no que vivimos. Defendemos o desenvolvemento dunha política pública da memoria para facer valer o dereito á verdade, á xustiza e á reparación das vítimas do fascismo. A devolución ao pobo dos bens expoliados pola ditadura, a todos. E rematar coa impunidade desa xente. Democracia... Democracia fronte á ocultación, fronte á imposición dun relato falaz. onte si, sí, mais tamén hoxe. Por iso insistimos na creación dunha comisión de investigación neste parlamento sobre o maior accidente ferroviario da nosa historia. Queremos coñecer a verdade, queremos depurar responsabilidades públicas e reparar ás vítimas e os familiares do sinistro de Angrois, garantindo que non poida volver repetirse. Non se pode pechar todo en falso como se aquí non tivese acontecido nada. En síntese, Desde o propomos con estas 40 propostas de resolución mudar o paradigma, cambiar a perspectiva, deixar de aceptar todo aquilo que se supón non podemos cambiar para comezar a mudar o que non podemos nin debemos aceptar e para iso precisamos as ferramentas políticas que nos permitan facelo, e iso, iso, señorías, pasa irremediabelmente por superar o actual marco estatutario e constitucional, un marco que, despois de todo o tempo transcorrido, resulta máis un corsé, un traxe estreito, que un instrumento útil, un marco sobre o que a miña xeración non puido decidir en que momento se supón que imos poder cuestionalo, sen incomodar a ninguén, en que momento imos poder cuestionálos sen pedir permiso. Por iso defendemos a creación dunha ponencia para abordar un novo marco institucional partindo do que somos, unha nación, deixando atrás arcaicas, reaccionarias e antidemocráticas institucións monárquicas que en queira ser representante público que se presente ás eleccións. Un novo marco que permita blindar os dereitos sociais e as liberdades públicas deste país, garantindo un maior progreso e benestar colectivo. A que temos non é a única Galiza posible. Remato como comecei. Estamos a vivir un dos momentos máis convulsos dos últimos 40 anos. Non é tempo de permanecer inmóviles. máis nada. Gracias, señora